Hola de novo a todos, estamos aquí a piques de comezar a segunda semifinal infantil femenina desta Final Four que enfrontará os equipos UPI Informática Lalín, o equipo de aquí da casa contra o Club Cisne Oma Arquitectura. Estou cos adestradores de ambos equipos, Iago González e Miguel Monteagudo. E bueno, Miguel, imos a comezar contigo. Bueno, antes diso, imos a explicar unha cousa, e que neste caso xoga o sétimo clasificado porque na infantil feminina temos unha plaza máis para o sector nacional. Entón, comezamos sétimo clasificado que ves de xogar unha eliminatoria contra o equipo de Prata, o SAR Blue Enables. Que tal ese partido? Contanos un pouquiño. Bueno, pois partido moi competido, que para nós foi toda unha ledicia poder pasar esa eliminatoria, inda por riba frente a SAR, que é un dos clubes que máis nos ha axudado a consolidar este proxecto desde o inicio, e para nós, bueno, é unha sorte poder chegar aquí a competir cos mellores equipos. A verdade é que unha Final Four sempre é un espectáculo, unha ledicia estar aquí. Iago, no voso caso, equipo da casa, isto vai empezar a encherse de xente que non vai parar. Cuarto clasificado, sétimo clasificado, 10 puntos de diferencia. A diferencia é bastante grande na clasificación. Sí, pero bueno, creo que a diferencia é bastante enganosa. É un equipo, como xa veño repetindo, con moita calidade individual. Sí que é certo que igual durante o inicio da tempada pagaron o ser de un equipo de nova creación, como a quen di, costoulle arrancar, pero unha vez que arrancou, competiunos os dous partidos moitísimo, se non damos o 100%, está claro que non imos a ser capaces de superar a eliminatoria. Xa que nos acaba de falar, Iago, dos partidos de Liga, contanos, os dous foron de vitoria para Lalín, pero contanos como chega o equipo, porque ao final levamos dicindo todo o día que os partidos de Liga non teñen nada que ver coa Final Four. Sí, eso foi o que lle dixen as rapazas, non? É verdade que na Liga prácticamente, bueno, pois o equipo moito máis maduro, o Lalín, gañounos con moitísima claridade, pero o que din os rivais, non? Que nós somos un proxecto en crecimento, e nós vimos con moitísima ilusión, a temporada xa está feita, e para nós, eu lle digo, sempre comento coas rapazas que o noso partido non termina aquí, o noso partido non termina en juvenis ou incluso en seniors, non? Entón, bueno, a dar guerra. Pase que pase este partido e despois outro, xa sexa final ou terceiro e cuarto posto. Iago, por último, imos de tirar unha de novo ao público que se está e que eu veo chegar xente, que isto, a verdade, que non para. Isto afectará de alguna maneira a favor ou en contra das rapazas xogar en casa, nerviosismo, infantís, son pequenas. Sí que é certo que pola franxa de idade da que estamos falando é moi complicado xestionar o tema dos nervios, como eu lles digo, ata eu me poño nervioso, teño 30 anos e 20 xogando ao balonmán, pero claro, pode ser a balanza que se nos decante a noso favor nos momentos críticos. Isto vai a encher, porque a verdade é que o sentimento que ten o pobo de Lalín polo balonmán mostrano cada fin de semana. Isto vai a encher, eu creo que nos momentos críticos, máis que un hándicap, vai a ser un vento a favor. Pois nada, moitísima sorte aos dous conxuntos e nada, comezamos derradeiro partido do día, semifinal infantil femenina, UPI Informática Lalín, Club Cisne Oma Arquitectura. Comezamos.
Moi boas tardes e benvidos aquí ao pabillón La Liga Arena para disputar esta última semifinal da Final Four de categoría infantil, en este caso da categoría infantil femenino. Vamos a dar paso aos equipos participantes nesta segunda semifinal. En primeiro lugar o faremos dándolle paso ao equipo que xogará como visitante, o Club Cisne Oma Arquitectura. Turno agora para dar entrada e tamén unha calurosa benvida ás xogadoras que hoxe xogarán tamén como locales que xogan na casa, o UPI Informática Lalín. Xa cos equipos na pista, procede a dar entrada o colectivo arbitral que dirixirá o encontro. E comenzamos agora coñecendo as protagonistas e comenzaremos dando a aliñación das xogadoras do Cisne Oma Arquitectura. Comenzamos ca súa capitana, co dorsal número 8, Paula Lago. Dorsal número 1, Valeria Reguera. Número 2, Inés Casal. Número 6, Lucía Monteagudo. Número 9, Carmen Picayo. 12, Lucía García. 14, Iria Romero. 15, Catalina Mata. 12-6, Inés de Sola. 12-7, Laura Fariña. 12-8, Irene Gay. 12-9, Carla de Sola. E 22, Sofi Rodríguez. Adestrador Miguel Monteagudo, axudante Pablo Casal, oficial Diego Lago. Turno agora para coñecer as integrantes do UPI Informática Lalín. Comenzamos co dorsal número 10, ca súa capitana Candela Gutiérrez. Número 1, Claudia Munin. Dorsal número 3, Alba Valladares. 5, Lía Souto. 8, Alba Cajide. 15, Candela Fernández. 12-7, Agar Vázquez. 12-8, Lara Soares. 21, Martina Boswinkel. 31, Eva Taboada. 33, Marina Couto. 38, Virginia Taboada. 45, Martina Granja. E 47, Daniela González. Adestrador, Yago González. Axudante, Daniela Savic. Oficial, Claudia Novoa. Dirixirán o encontro os colexiados Luis Fernández e Anxo Barca. Auxiliados na mesa por José María Arias e Anxo Moreira, exercendo as labores de delegado federativo Víctor Rivera. Damos comezo agora co protocolo da Federación Galega de Balonmán e só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos para esta segunda semifinal
da Final Four da categoría infantil femenino. Moitísima sorte. Buenos días a todos, chicos y chicas. Yo soy Anso, este es mi compañero Luis, ¿vale? Os podéis dirigir a nosotros sin problema. Los debates intentaremos hacerlos en el descanso al finalizar el partido, ¿vale? Por mi parte, poco más que decir. Enhorabuena por llegar hasta aquí, hasta la Final Four. Espero que disfrutéis esta experiencia y nada, a jugar. Pois xa estamos de volta na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Cambiamos de compañeiro, neste caso, bueno, un recoñecido exxogador e adestrador tamén do primeiro equipo do Balonmán Lalín, Pablo Cacheda, moi boas. Hola, moi boas tardes. Pois estamos aquí xa nesta segunda semifinal da categoría infantil femenina. Enfróntase Lalín e Cisne, pabellón que está collendo xa moi bo color de cara tamén a apoiar o Lalín de Primera Nacional despois. Apunta algunha das posibles claves que pode ter este encontro, Pablo? Bueno, eu supoño que, sobre todo coa xente de Lalín, coas xogadoras de Lalín, saber xestionar esta primeira competición que teñen na casa, con este ambiente. Non é habitual para elas nin xogar nesta pista, sí neste pabellón, pero non nesta pista, con esta disposición, ademais. Bueno, constame que os nervios xa levan mostrándose durante toda a semana, non? Entón, a ver como son capaces de xestionar todo eso, e despois seguro que é un partido moi bonito, non? Creo que a Liga Infantil estivo bastante igualada, sobre todo quitando os dous primeiros postos, que aí sí que tanto Bueu como... Sí, como Sar, non? E Culleredo estuveron por aí. Estuveron un pouquiño, un paso por riba do resto. Creo que no demais pois hai bastante igualdade. Sí que é certo que despois acabamos de ver outra semifinal con un resultado tamén bastante dispar. Bueno, a ver, son moi novas, son rapazas moi novas, entón pois, bueno, xestionar todo isto é difícil, así que a ver como son capaces de facela e a ver se polo menos vemos un bo partido de balonmán. Seguro que sí, xa están preparadas as xogadoras. Apuntábamos tamén antes no partido anterior que, bueno, neste caso Candela por parte do Lalín e Paula por parte do Cisne son xogadoras que xa disputaron un CESA e, bueno, iso tamén lles dá certas tablas a elas, non? Que serán casi con total seguridade o referente dos seus equipos. Sí, ademais creo que moito do xogo de Cisne pasa por ela, non? En ese aspecto pois seguro que vemos aí un bo duelo de dúas rapazas en proxección. Pois arrancou xa o encontro. Vemos aí a Agar e Martina, non? Que empeza... A verdad que moitos nervios non tiña, No, de brazo fácil, xa a irmá que temos na categoría cadete xa son xogadoras que lles gusta. E bueno, a ver se sigue con esta facilidade para topar lanzamento. Pois benvido sea por os intereses do UP Informática Lalín, que ven agora o Cisne esa acción combinativa con outra das xogadoras que hai que ter moi en conta por parte do Cisne, como é esta xogadora zurda Irene, que é infantil de primer ano. Sí, a verdade é que é unha combinación moi boa con ese bloqueo exterior. Bueno, un gol fácil para Cisne nese primeiro ataque posicional. Pois sacudidos os nervios neste primer minuto xa de xogo, con alternancia a hora de propoñer diferentes accións a nivel ofensivo, algo que non é tan usual en categoría infantil, pois un 6-0, a verdade que tamén moi ben plantado por parte do Lalín. Sí, nese aspecto nos na base xa empezamos con esas dúas defensas, tanto 5-1 como 6-0 en infantil, e bueno, hoxe Iago pois optou por este modelo defensivo, que supoño para estar un pouquiño máis recollidas, para que non haxa pois ao final, mira, un pouquiño de sorte tamén pola nosa parte. E Agar, que se Martina se parecía a Irmán, pois Agar tamén se parece a seu Irmán, porque está preparada para coller aí todos os rexeites. 2-1 no marcador a prol do Balonmán Lalín. Sí, vemos que as defensas de momento, bueno, a do Lalín non acaba de atoparse, non? Cisne sí que xa está poñendo máis problemas, a ver como vai evolucionando o resto do partido, pero mira, vemos que de momento Cisne atoma facilidade para meter gol. Ese balón que non vai subir por ese
ese pisando non da pivote que ven Candela agora. Como empezaron, que estén nerviosas así durante toda a tempada, Pablo? O lanzamento vese que hoxe veñen con gañas de demostrar tanto unha como a outra. Bueno, aí a verdade é que Candela sí que é unha xogadora que é habitual nestes lanzamentos de 9 metros. Vese que hoxe empezou moi ben, igual que aquí Paula, non? Que tamén toma as riendas do ataque do Cisne. Claudia, que é o segundo balón que xa toca para darlle tamén oportunidades ao seu equipo, que ven agora esa penetración por parte de Alba, ese lanzamento que se marcha un poquinho desviado. Sí, vemos como Paula non colle bastante profundidade nese avanzado, intenta aí un pouco pois que a circulación de balón non sexa fácil, de momento está o conseguindo, creando bastantes dúbidas ao ataque de Lalín. E ademais é unha xogadora que vai a asumir seguro co paso do tempo, tamén en tarefas ofensivas. Vemos aí a Irene como intenta sobrepasar a Inés Casal tamén dende o lateral esquerdo. La verdad que está moi ben plantada, están consignas moi claras de que é o que teñen que facer en defensa as rapazas do UPI Informática Lalín. Sí, e apoyadas por Claudia, que vese que entrou no partido moi ben, xa leva creo que 3 paradas, o sea que bueno, eso pode ser tamén clave, non, a hora de transcurrir do partido. Se Claudia ou a portería do Lalín empeza a topar balóns, seguramente marque un pouco a diferencia. Sí, porque ademais tamén o falábamos no partido de antes, non, que cando unhas rapazas infantiles ou rapaces infantiles se miran con un pouquiño de renta no marcador, mentras miramos aí esa continuidade de balón moi ben levada por parte de Candela cara a súa compañeira, cara a Marina. Decíamos que se as xogadoras nesta categoría miran unha renda un pouquinho máis amplia, empezan a un pouco nerviosas, a facer ataques un pouco máis rápidos, e iso precipita sempre as accións. Sí, é que bueno, é unha categoría que ao final, por decirlo de alguma maneira, creo que todo o balonmán galego entende así, empeza un pouco a competición, non? Entón, pois para elas son os seus primeiros experiencias a este nivel, e seguramente pois bueno, páselles factura a tempo morto agora de Cisne, xa que colle vantaxa o Lalín. Pois vamos a escoitar as verbas de Miguel Monteagudo. Parece que estamos tendo un pequeño problema ahora. Ya entrará, vemos a la portera, tiramos abajo, para bien a media altura, tiramos abajo. Y en defensa no le dejemos correr, tienen más kilos que nosotros, nos van a meter para adentro. Defensa abierta, cortamos trayectorias al centro. Pero está bien, en ataque está bien, relajación, no pasa nada. Pero no nos vayamos del partido, ¿vale? Venga, va a ser gol. Va. Esa chamada non a calma do adestrador de Miguel para que, pois bueno, as rapazas non perdan tampouco o hilo do partido, non? Sí, creo que falábamos desa defensa avanzada, vemos agora que un pouco a consigna vai por esa diferencia de estatura e de peso que pode haber entre as xogadoras. Queren que evitar que arranquen en carreira, que se acerquen en velocidade, e por aí está claro que vai o plan de partido de Miguel. Pola contra, como moi ben apuntabas antes, Pablo, pois ese 6-0 ben plantadiño para esas axudas e dificultar máis as combinacións do Cisne por parte do Lalín e Claudia, que igual que Daniela, a porteira do Cangas, fixo un partidazo antes, pois que está de dulce. Empezou moi enchufada e a verdade é que esa diferencia da que falaba Miguel seguramente pois son na mesma liña o leva moi ben agora, o leva Iago, e por eso unha defensa pechada, non, para favorecer esa diferencia de kilos por parte do Lalín. Candela, como apuntabas tamén, que é unha das xogadoras, non, que máis visión pode ter e que está acostumada tamén a este tipo de partidos, acaba de combinar moi ben con Agar aí na liña dos 6 metros. Vamos a ver que propón Cisne neste novo ataque, aunque a defensa Martina e Agar están facendo un moi bo inicio de encontro nesta defensa. Unha perda agora por parte do Lalín neste contraataque, pero bueno, vemos que teñen tamén ideas claras, non? Defensa cerradiña, axudándose, a partir de aí intentar
tamén conseguir goles ao contraataque fácil que noutro, o sea, é unha das señas de identidade que sempre intentamos nos nosos equipos aquí en La Liga, en todas as categorías, tanto masculinas como femininas. Boa mostra, Dilo, pois o marcador que campea neste minuto 6 de partido, mentras Cisne intenta facer aí esa rusa entre Irene e Paula. A verdad que moi ben plantadas todas as xogadoras. Vamos a ver agora a Irene, que decíamos que é unha das xogadoras tamén a ter en corta por parte do Cisne, por, bueno, cousas como esta, esa facilidade que ten para executar os lanzamentos e o desparpajo que ten unha xogadora de primer ano, Sí, a verdade é que leva xa varias accións nas que se lleve que con facilidade, que motrizmente é unha xogadora que xa controla ben o ciclo de pasos e que se está cómoda, non? Entón, nese aspecto hai que ter cuidado porque pode ser das que, mira, como Martín agora, non? Pode ser das que lle dé recursos ao Cisne. E agora con esa proposta, non, que facía tamén Miguel de adiantar un pouquiño a defensa, de por un 3-3, ese pequeno enganchón no momento do lanzamento de Irene a Martina, e aí vai agarra ese lanzamento dos primeros 7 metros do partido. Vamos aí despois dese primer amago. Isto deben de se pasar as cousas aos irmáns, o tema de lanzar 7 metros e todo tamén, É curioso, non? E dous irmáns pivotes, os dous lanzando 7 metros, está claro que a xenética vai axudando, non? E ademais tamén nesa categoría cadete que, se non me equivoco, hai outra irmán, non? De outro xogador, de Manu, pode ser, non? Sí, efectivamente. A outra pivote, Lía, número 5, é a irmá de Manu Souto, tamén xogador das seleccións galegas e do noso equipo cadete. Pois, mentras comentábamos todo este tipo de parentescos, vemos aí como celebra Claudia, que a verdad que está dándolle moitísima seguridade ás súas compañeras. Tamén iso favorece que a defensa este salindo tamén como está salindo o UP Informática La Liga. Hai Candela que se bota quizás un poquinho en riba da defensa, non? Sí, creo que chega demasiado ao centro, non? Demasiado espacio ocupando e despois a decisión de lo que non foi a máis idónea estando en superioridade, pero bueno, aí siguen eso, nesa defensa que, como decimos, xunto coas axudas de Claudia dentro da portería, pois está sendolle indescifrable ao Cisne. Pois continúa movendo ese balón o Cisne para ser quen de percutir aí nesa defensa, e vemos a Paula que cando ten ese espacio aí como cambiou a finta co segundo paso para salir cara ao punto débil. Moi ben a rapidez agora por parte do Lalín. Primeira parada da porteira do Cisne de Valeria para, bueno, tentar reducir esta diferencia no marcador. Sí, a ver se vai collendo un pouquiño máis de balón, non? Sumando paradas para intentar igualar este resultado que agora é favorable ao Lalín, pero bueno, non están habendo aproveitar esta superioridade que está tendo agora o Lalín. Levamos 2 erros de lanzamento continuados e non estamos sacando rédito esta superioridade que tivemos coa exclusión. De feito, iso pasou tamén Claudia, que sigue parando xusto ao momento no que rompeu na semifinal anterior, que rompeu o partido Cangas. Agora, ollo con ese contacto, moi ben aí Carmen Picallo, que se frenou. Decíamos que, bueno, Cangas na semifinal anterior rompeu o partido nunha inferioridade numérica, conseguiu aí un 0-3 e a partir de aí xa foi cara arriba. Porque nestas edades, non, que decíamos antes, non? Son cousas que non igual non son tan favorables, non? Ao final son accións que, mira, que ven agora o Cisne. Ese pase de Paula cara a Lucía. A verdad que la Liga está aproveitando moi ben e agora, pois, ollo, porque Valeria dice que non quere ser menos que Claudia tampouco. Está entonándose e de momento, pois mira, 3 lanzamentos seguidos dos dos extremos errados por parte do Lalín a acción de Cisne para poñerse a 3 goles. E máis Paula, sabedora diso, xa coloca a pivote no lado das dúas defensoras, que ven Irene ganando cara fora. Que ben. E ben ese xogo por fora por parte do Cisne, aproveitando a circulación da extremo e moi bo lanzamento. E ademais que Irene que ten moito recurso, ten unha muñeca que a ver se saca a relucir para os intereses do seu equipo. E mentras Candela, que tamén agora xa lle colleron aí a matrícula antes a esa combinación que fixeran entre Candela e Agare, tamén agora entendendo un pouquiño máis, non, o que
teñen diante a xogadores do Cisne para esas axudas defensivas, non? Sí, parece que, bueno, eso, que empezan xa a familiarizarse co xogo do Lalín e en ese aspecto van atopando mellores solucións, tanto agora das axudas como agora da defensa, e están sumando minutos moi bons e están recuperándose no marcador con respecto a como empezou o partido. Pois xa pasamos o minuto 10 desta primeira parte do encontro da segunda semifinal infantil femenina. Aí vemos a Paula co balón, esa finta o punto débil, ese marcador que se achica un pouquiño máis. 7-5. Esos lanzamentos abaixo, non, dos que falaba Miguel no tempo morto, que lles comentaba que estaba parando moito a media altura, que había que empezar a lanzar en ángulos máis inferiores, e estalles dando resultado ás xogadoras do Cisne. Vemos aí Candela, que combina ahora para chegar de novo ao extremo, e agora sí que ven, non? Moi ben, Eva. A verdade é que é unha xogadora con un moi bo salto, está para a categoría, pois físicamente a verdade é que desas xogadoras que ves saltar xa parece que ten unhas condicións diferentes, e agora acaba de demostralo con un bo gol. E ademais tamén é algo que lle recalcamos aos adestradores, sobre todo nesta categoría, que teñan un pouquiño máis de paciencia mentre Irene se volva a levantar. Que teñan un pouquiño máis de paciencia a hora de executar os lanzamentos, sobre todo desde zonas exteriores, e que miren un pouquiño máis o porteiro, non? Sí, que non sempre é fácil, porque ao final, pois eso, tamén as condicións físicas das rapazas e dos rapaces en esta categoría que ainda están en desarrollo, e o salto, pois ao final é potencia, é forza, e a veces non sempre é fácil conseguir eses segundiños no aire para poder observar as porteiras e os porteiros. Hai veces que tampouco consiguen os senior. Bueno, eso, cuanto menos algún ou algunha infantil. Pérdida do UPI Informática na Lalín en ataque, que de momento aí vai. Outra vez aparece a figura de Claudia, ese lanzamento que quería executar Inés. Aquí vamos a ver que dictaminan os colexiados, porque xusto había pedido tempo morto. Sí. Que ben, estivo rápido Iago para evitar a perda, e tempo morto que creo que está moi ben pedido, cambiou por completo a dinámica do partido. Está moi bien, pero nos libramos de los nervios al principio, nos vemos por encima, nos relajamos y no vale para nada. Bien, a nivel defensivo, ¿a dónde finta? Al fuerte. ¿Quién tiene que quedarse en zona de pivote? Una de las centrales defensivas. Si pivote se va 1 y 2, tenemos que darle profundidad. Nos estamos quedando tan planitas abajo que al final vienen, nos finta. 1, no hay ayudas. 2, permitimos lanzamientos en 9 metros. Hay que darle profundidad, estás muy planita abajo. A nivel... Estaba mal orientado. Además. Vale, luego, a nivel ofensivo, no os precipitéis. Vale, estás superando al Tupar, perfecto. En vez de dar un pase cercano para ganarla, inventas un pase a la pivote que es complicadísimo. Vale, recibe, finta bien a tu lado y a partir de ahí va continuidad. Después de la finta un poquito más vertical. También puedes ir tú al 1 para 1, vale, no solo de este lado, vale. Los desdoblamientos con la pivote ahí, que tienes que subir a poner primero para que salgan fuerte a ganar ese espacio. Ahí vas a tener el emparejamiento ganado siempre. Sí. Vamos a meternos otra vez, vamos a meternos otra vez. Pois acabamos de escoitar a Iago, adestrador do UPI Informática na Lalín, apuntando tamén un pouco o que decías, Pablo, antes, de, bueno, moi ben parado polo tema de calmar as rapazas, volver a recordar un pouquiño o plan de partido, dicirlle como teñamos que facer isto en defensa despois de que volvemos a apuntar o tema da idade, non? Que se relaxaran un pouquiño, non? Por como comezou o encontro. Sí, claro, bueno, ao final lo que falábamos antes, que nos xogadoras que se ven pois 5 arriba, van levando 5 minutos, que bueno, pois que non sempre son capaces de manter ese ritmo competitivo, e ademais creo que neste caso pois a mellora do Cisne a nivel defensivo está costando moito máis gañar emparellamentos. Agora moi ben Eva, pero boa parada tamén por parte da porteira do Cisne. Que temos a Valeria e a Claudia competindo por ese posto de máis paradas dentro do partido. Nova oportunidade para o Cisne para reducir a distancia no marcador. Escúrrese ese balón a Paula, pero Inés botalle unha man aí, e agora Carmen Picallo que aloxa o balón. Tenemos que preguntarlle tamén a un coñecido noso do Cisne se é familia tamén. Bueno, el Cisne Picallo, non? ¿Verdad? A verdade é que sona que sí. a que estará relacionado, non? Vemos aí
ademais tamén de extremo, non? Entón, bueno, pode ir todo pola mesma liña. E agora Candela que lanzamento estrella no longueiro e nova oportunidade para o Lalín, un novo ataque para, bueno, romper este tempo de partido que no que levan sen anotar. Balón aí de novo que vai cara a Eva no extremo, se lle escurre ese balón, lamentase a xogadora do Lalín. E ataque para volver a igualdade, non? Ah, vaya pérdida, que pena. Estas cousiñas, non, que ás veces tampouco se decatan as rapazas, ese balón que esvarou e aí vai facendo cambios Iago. Sí, entrando a rotación, supoño que tamén un pouco intentando evitar o cansancio de toda a plantel. Agora fixo cambios en toda a segunda línea e a ver que tal llevan ao Lalín estes cambios, a ver se son capaces de volver a arrancar. Que ven ese bloqueo. Moi ben o bloqueo, moi ben o lanzamento de Candela. Sí, señora xogadora, a capitana deste UPI Informática Lalín, que rompe non con esa racha negativa que tiña de tanto tempo sin anotar o UPI Informática Lalín para por o 9-7 nese minuto 15 da primeira metade. Volve de novo o Cisne. Ahora xa se están centrando un poquinho máis, están máis arroupadiñas. Ese lanzamento de Paula que de novo Claudia volve a taxar. Sí, aí neses lanzamentos cando falaba Iago, non? De non deixalas chegar á línea de 6 metros, de un pelín máis de profundidade, e vemos que cando é así, pois estalle costando un pouquiño máis a xogadoras do Cisne. Novo ataque, vai Martina buscando esa finta. Punto débil para conectar de novo con Eva. Virginia agora, sí, que entrou agora, pasos. A verdad que moi ben buscado, pero sí. Ese pasiño de máis que invalida a acción. Continúa ese 9-7 no electrónico. E agora tamén, pues, bueno, Miguel Monteagudo facendo o propio, non? Dándolle descanso a xogadora, bueno, neste caso como Irene, que tivo aí 3 ou 4 accións de moitísima calidad. Sí, estaba asumiu aí importancia no ataque do Cisne, e, bueno, un pouco de oxígeno para ela. E agora, que pode parecer pouca cousa, pero que as xogadoras do Cisne teñan que superar a Lía por riba, lles está costando moito as combinacións a nivel ofensivo. Sí, xa vemos que é unha xogadora que ten unha envergadura, que ademais, bueno, é alta e demais, pero bueno, que se fai moi grande, entón, pois bueno, esa diferencia física da que falaba, levou a gol a hora de Paula. Esa diferencia física da que falaba Miguel, pois con Lía pódese facer aínda un pouco máis patente, non? Paula que tamén sigue o seu, non? Esa finta característica ao punto forte da xogadora. E agora, que ben, madre mía. Que bo gol de Virginia. Que ven que mira caro banquillo, non? Dicindo, como sonríe, eso tamén é síntoma de que acaba de liberar moitos nervios dos que falábamos ao principio, non? Sí, e aparte, bueno, unha xogadora que, bueno, en categoría alevín xogaba máis na primeira liña, moi intelixente, pero vemos que tamén físicamente, pois que, bueno, que lle costa un pelín máis, e entón nese aspecto que golazo. Irene que non só pensa tampouco, que dice que non quere que a diferencia sea demasiado grande para os intereses do Cisne. Aí que ven agora esa impar. Ben, sí, señor. Tamén apoiado por unha moi boa defensa de Paula, que propiciou ese pase. Moi boa lectura, a verdade, de esa axuda da súa compañeira, ese impar para, pois, obligar, non, a que se salten líneas de pase, non foron capaces, e moi bo roubo. Vemos agora aquí a Paula indo cara ao centro. Moi ben plantada aí. Lía sí que lle está pondo máis problema aí. Ahora están un 5-1, non? Sí, está subindo. Subiu un pouquiño a defensa Iago. E un novo ataque aí para o Cisne. Baixa Martín aí de novo ese 2. Paula que finta, quere levantarse, ten a súa compañeira sola. Non queren encontrala, ollo que poden estar preto do pasivo, non? Sí. Ese que este 5-1 que ven ahora topando ese espacio, é moi ben Claudia de novo. Decía que este 5-1 que parece que como que lles está costando un pouco máis a topar ese ritmo de balón que lles deu a remontada ao Cisne, e a ver como se adaptan agora a este cambio defensivo por parte do Lalín. Aí ese pase va que queren xogar as xogadoras do Lalín, moi ben defendidas
Aí vemos a Alba que ven, pero sí, ese pequeno... Sí, moi ben a arbitraxe agora, eses pasos, unha mágoa porque nese bloqueo gañara unha moi boa opción Alba con Lía. Que hai moitas veces que teñen diante uns espacios enormes, non so creen, cando volven a arrancar de segunda vez e cando cometen estos pasos, bueno, emoción máxima porque agora o Cisne pode ter de novo a oportunidade de empatar o encontro. Sí, aí a ver se na anterior que tiveron unha pérdida de balón, a ver se agora son capaces outra vez con ese bloqueo, moi ben, de novo. Unha mágoa, de novo aí Claudia con un pouco de sorte. Que ven esa combinación, además facendo primeiro a permuta previa para que Paula colla o centro e Irene acabe no lateral dereito. Esa rusa, non? Que tan característica que acaba de facer, xa lle dou dous goles e a posibilidade dun terceiro aquí ao Cisne. Moi ben, agora a circulación de balón por parte do Lalín, que acaba nunha penetración entre 1 e 2 de Martina. E ao final esa ventaxa de un gol que non rematan de empatar as xogadoras do Cisne xa por 2 veces, e agora 2 tantos de ventaxa que colle o Lalín. Eses dobles aí interpretou o colexiado que se lle escapou das mans, penso que lle deu aí a xogadora do Lalín. Iago tamén facendo o propio, cambiando aí a directora de xogo para que entre Alba. Sí, Alba é unha xogadora de primeiro ano, que vemos que físicamente tamén é unha xogadora que xa ten unha envergadura importante, non? E que se está adaptando moi ben á categoría. Si que é certo que o ano de desventaxa, pois ao final en estas categorías tamén se nota aínda máis, bueno, está adaptándose, pero a medida que está pasando a tempada vai mellor. O bo gol agora de Lara. Que importante ter calma, non, no ataque en todas as categorías, quizáis un pouquiño máis na categoría infantil, e con que pausa e tranquilidade as xogadoras do Lalín encontraron a súa compañeira aí no extremo dereito para, pues bueno, ampliar todavía máis esa renda de goles. Balón para Paula, que leva o balón aí cara ao extremo de esquerdo para Carmen Picallo. Moi máis intensa agora, non? Tamén a defensa do Lalín. Bueno, propiciar que este máis arriba, teñen que estar un poquinho máis activas elas. Sí, os cambios, supoño, ao final agora mesmo están todo menos Martina, xogadoras que non comenzaron o partido, o encontro, e polo tanto, pois bueno, supoño que se notará tamén esa frescura por parte das xogadoras do Lalín. Mira, falábamos do de Martina, empeza agora o cambio tamén con Candela. E ademais, pois bueno, esa frescura que apuntas, Pablo, pues tamén pode ser polo que Paula agora, que leva 21 minutos ininterrumpidos, pois fixera, non, eses pasos. Ahora sí, Irene recepcionou o balón dentro da área. Vamos a ver estaban planteando unha 4-2 ahora, se non me equivoco, precipitouse un pouco Candela. E que agora todas queren aportar, non? É o que decíamos antes, non? Cando vai ben, todas queren facer algo e se precipitan un pouquiño, e cando va mal, todas queren precipitarse para, bueno, revertir a situación, non? Exactamente, sí, para conseguir que tal, bo gol agora. Eso, a verdade é que é un intercambio de golpes, non? Un pouco agora nestes últimos minutos, estamos tantos dous equipos con bastante velocidade, atopando situacións de lanzamento que, neste caso, Valeria sigue sumando para non quedar lonxe de Claudia. A porteira do Cisne, que bueno, tamén está sendo protagonista de que o Lalín, pois, ao mellor non teña unha renda máis amplia, porque desde que empezou a efectuar estas paradas foi cando se empezou a reducir esta diferencia. Efectivamente, sí que desde que entrou en partido, non, desde que foi atopando accións positivas e sumando, pois está claro que o Cisne, pois máis preto outra vez Claudia, que sigue con súa boa actuación nesta primeira metade. E ademais, pois tamén hai que darlle a noraboa por esa acción combinativa entre Paula e Lucía, porque están encontrándose moi ben, ademais variando tamén os pases, chegaronlle pases picados, pases por riba, así que genial. De novo hai ese lanzamento. Agora pisando. Xa vamos a encarar o último minuto e medio despois dese lanzamento que acaba de errar Lara. Bueno, vamos a ver, ¿no? Como vai este último minuto de encontro da primeira metade. Moi ben agora as axudas sobre a salida de Lía.
Vemos aí que o Cisne prepara un novo ataque. Está Inés con Paula. Recordamos que ten tendencia a salir moito o punto forte a xogadora do Cisne. Último minuto xa. Que vamos a encarar. Bueno, non debería ningún adestrador solicitar o tempo morto. Xa gastaron a súa bala. Supoño que guardarán os outros dous para a segunda metade. Primeiro pase do pasivo. Vamos a ver esta defensa do balonmán Lalín. Segundo, ollo que vai ao lanzamento. Que ben atacou Claudia ese balón, ainda que non lle fixo falta. Ten os paus do seu lado tamén. Sí, pero bueno, está con confianza, está lendo ben os lanzamentos. A verdade é que moitos dos que entraron incluso tamén fixo unha boa lectura. Entón, pois bueno, con confianza. A ver que tal ahora Daniela. E aí peitou pasos previos antes do golpe. E se fora, xusto estaba, decía, non? Que se fora Valeria porque pensara que o balón chegara ao extremo. Aí teñen que buscar o lanzamento, que quedan 5 segundos. Que ven aí co pivote. Que ben. Sobre a bocina. Ese balón que entrou. Ese gol psicolóxico, non? Que podemos decir que pon o 13 no marcador desta primeira metade. Ese +3 agora o remate desta segunda metade, o sea, desta primeira metade, que estivo sempre o Lalín por diante, pero Cisne costoulle un pouco entrar no partido, pero despois foi capaz, pois prácticamente de poñerse a un gol e de casi empatar, non? Está claro que unha primeira parte igualada, e a ver agora que é o que nos teñen preparado despois do tempo de lecer. Pois tempo para os adestradores, como ben indica Pablo Cacheda, mentras quedandes aí con estas repeticións dos primeiros golazos deste partido da segunda semifinal infantil femenina entre UPI Informática Lalín e o OMA Arquitectura Cisne. Así que uns minutos de descanso e vémonos nun intre.
we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. No pain for their disease. Just like a weed, spread into the streets. Time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip cards into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Bueno, yo estoy un poco en lado, pero bueno. Ai, perdón, xa estamos en directo, estaba aquí a falar eu sola. Bueno, contovos, porque claro, a primeira hora da mañá estamos falando con Rachel, que bueno, que é a segunda Final Four que está. E tamén estiveron Daniela, Daniela e Daniela na Final Four anterior, na juvenil. E ademais nesta Final Four súmase África. Elas todas son rapazas da selección, da pasada selección infantil femenina. E bueno, ninguna delas está a disputar esta Final Four, pero todas están aquí. Hasta logo. Pero todas están aquí. Rapazas, a ver, que facedes aquí? Es que estades en todas partes. Dani, comezas. Pois estamos vendo esta Final Four porque é a da nosa categoría e a ver que engaña. A ver que engaña, non? Porque vos xa estades xa safaches de todo isto, verdad? Rachel, vamos a pasar a ti porque creo que ti xa estás cansada de min. Dani, como estás vendo todo isto? A ver. Pois, bueno, está sendo moi divertido, pero os partidos están sendo un pouco axustados. Cóstalles. Ainda estamos practicando isto de falar aquí con micro aberto. Bueno, vou pasar por diante. Afri, no teu caso, a ver, para que estás nerviosa, que xa sei que estás nerviosa, contanos, de Carballo ata aquí, pero o Xire xa xogou. Ti sigues aquí e pensas estar todo o día, vamos, que é o último. Eu vou pasar aquí todo o día, a verdade é que é unha Final Four moi emocionante, e aunque os partidos están sendo un pouco desigualados, o anterior polo menos, pois está sendo bonita. A ver, tedesme que confesar unha cousa antes de que empecen os partidos. Vos viñéchedes porque é a vosa categoría, porque é a vosa competición, ao final, pero era por estar xuntas aquí tamén todas, verdad? Rachel, a ver, fálame así, como ti sabes. Sí, bueno, porque ya, bueno, África y yo vivimos en el norte, solo estamos 3 y bueno, ellas aún se pueden ver más a menudo, pero como nosotras aún por encima de estar a Final Four, pues tenemos la oportunidad de bajar y vernos todas. É que me fala esta rapaza sempre, eu non entendo, porque dentro de nada collemela o micro. Pero bueno, o sea que é un punto tamén de reunión para todas vos. Pois nada, rapaces, espero que estedes pasando super ben. E bueno, a ver se non nos vemos na seguinte Final Four, porque este paso, estádeme a dicir que sí, estamos a dicir que sí todas. Así que nada, continuamos coa segunda metade desta semifinal infantil femenina.
Recordamos que esta vez estamos con Pablo Cacheda, adestrador do primeiro equipo e xogador tamén do Lalín, entre outros clubes tamén, bueno, Otavio, Valladolid, Logroño. Bueno, Pablo, ¿qué esperamos agora para esta segunda metade con un marcador que é favorable por 3 goles o Lalín? Pois vamos a ver quen se adapta mellor a esta segunda parte, non? Que na primeira parte vimos diferenciados os primeiros 10 minutos dos seguintes, e a ver en que línea vamos agora. Se sigue o Cisne adaptándose así de ben como se adaptou na primeira parte. Vemos aí outra vez esa rusa, non? E agora que xa estaba Martina atentísima. Moito máis pendente. Ollo que pode ser tamén unha variable que use Miguel, porque Irene é unha xogadora que ademais de bueno, pola súa calidade de zurda xogar no lateral e no extremo non o fai nada mal no centro, tendo a Paula no outro lado pode ser unha solución que aporte hai un pouquiño máis de dificultade, non, para a defensa do Lalín. Sí, está claro que con esa calidade que ten, canto máis cerca, de feito vémolos aí de central e lateral dereito, pois supoño que eso, canto máis cerca estén, mellor, porque máis opcións vai a ter o Cisne de que lle saian as cousas ben, que ven agora ese contraataque e o gol de Virginia de novo, que sigue igual de feliz, sempre con esa sonrisa. E ademais, se lle das ao teu equipo a oportunidade de porte 4 goles arriba, todavía máis. Iago que opta por un cambio na portería. Vemos que Claudia está agora no banco e Martina que defende a portería do Lalín. Fixo a primeira parada antes, xusto. Sí, a verdade é que rotan bastante, son as dúas xogadoras que temos para os dous equipos infantís, entón estiveron intercalándose entre un e outro as dúas, teñen un nivel moi parexo, non? Aí vemos como non se quere quedar atrás con respecto a Claudia, e saliu a esta segunda parte super enchufada tamén. Pois vemos de novo Martina que quería repetir ese primer lanzamento da primeira metade. Bueno, Lalín que saliu, pois a verdad que enchufado, non, do descanso. Sí, a ver, na liña, non, na que comezou esa primeira parte, que ven agora esa finta de lanzamento con bote, suspensión e bote, Martina facendo das súas como comezou na primeira parte. Pois ese gol de Martina que pon o 15-10 no electrónico, esa defensa 5-1, non, da que falabades antes de que levan as xogadoras de base, que ven agora Irene. E ollo que tocou ese balón, De aquí viuse perfectamente, tocou ese balón Martina. E o Lalín que comezou esta segunda parte como fixo na primeira, non? Defendendo ben, e agora Paula que vai o seu, non? Que sigue roubando bolas aí no avanzado. É que é a única xogadora de todas as que están no campo agora mesmo que non, bueno, xunto ca porteira do que ven agora de novo Virginia. Decíamos que tanto Paula como a súa compañeira de equipo de Valeria son as únicas dúas xogadoras que non tuveron descanso en todo o partido. Sí, aí Miguel pues, decidiu que de momento aguantan, supoño que tirará por aí. Está claro que Paula é xogadora clave para o seu equipo e está o demostrando magníficamente. Pois a ver se non acusa, non, tanto tempo no campo. Vemos aí como Inés e Paula intentan porse de acordo para ver quen colle ese balón. Balón que colle Irene, que lle dá de novo a súa compañeira. Están mirando aí, falando a ver que fan ataque, pero a verdad que están que o ben plantadas que están agora as xogadoras do Lalín, estalles costando moito, non, superar a defensa. Sí, moita axuda, vemos que lles está costando moito, que están índose hacia zonas moi exteriores ou buscando lanzamentos tamén desde lonxe, non? E aí que agora atopou unha mágoa, pero atopou o lanzamento e gol. E quedalles un pase solo, ten que acercarse Paula, vai lanzar, que ven ese lanzamento aí a pé cambiado. Pero de novo. Moi boa parada de Martina. E vemos aí que ven ese corte de Agar cara a zona exterior, loitan por ese balón. E vai ser para Inés, non? Sí. Balón para Inés, que xoga con Irene, que se levanta. Ese golpe, non? Que levou xusto Irene no momento de recepcionar o balón, que supoñemos
2 minutos para Alba. Falábamos, non, pola mañán nun par de accións de contraataque que había, que sempre nos gusta decir os xogadores que non salten contra o porteiro, que abran sempre unha línea, pero neste caso tamén hai que decir a Irene que non fai falta facelo desde 9 metros, non? Que Sí, se pode acercar un poquinho máis. Exactamente. Pero bueno, a verdade é que ten unha moi boa suspensión, desas xogadoras que xa se ve elegantes, non, a hora de facer as súas accións, que ven ese roubo en bote agora de Paula. Aí agora sí de 6 metros, non? Saltando, como decíamos, dun xeito un pouquiño máis diagonal para escaparse das intencións da porteira de Martina. Bueno, Cisne reducindo distancias, pero agora esa conexión pode que invadir a área, non, antes de executar o lanzamento. Esa conexión, bueno, Candela dende o extremo para intentar... Sí, supoño que intentar cambiar aí un pouco, mira que ven Alba agora, cambiar un pouco os emparellamentos, non, buscar solucións diferentes. Bueno, con Daniela, unha diestra, vimos na primeira parte moito lanzamento desde o extremo dereito, e ter aí a unha xogadora zurda pois tamén pode darlle solucións a Iago. Que ven aí, que intentou Alba superar por la espalda, non? Moi ben ese movimento sin balón. E agora o Cisne moi ben plantado en defensa, e la Liga un poquinho máis atascado, non, con esta inferioridade. Mientras vemos aí a Inés de novo, ese balón que casi toca a Martina. Pasamos dun 15-11 a un 16-14. Sí, desta volta sí que as xogadoras de Cisne están aproveitando esta superioridade, moito roubo de balón, moito roubo aí na situación de bote, e aproveitando o contraataque, non? Candela que fai pasos e nada, sigue esa dinámica positiva, aproveitando a superioridade por parte do Cisne. Hai Candela que non deu a impresión que non se atrevereu a executar o lanzamento. Sí que se nota que xoga moito máis cómoda na zona lateral. Así que vamos a ver agora este novo ataque para o Cisne, que venga moi ben aí a defensa. E Alba tamén que fai un avanzado un pouquiño máis conservador do que podía facer a súa compañeira, pero que tamén é moi efectivo. Sí, vemos que cada vez que ven agora aproveitando aí os centímetros que lle quedaban para a línea, e o Cisne que se coloca a un gol de la Liga. Aí vai de novo Candela atacando, e ollo, outra vez a mesma acción, e de novo pasos, non, en cara. En ese último momento intenta facer a volta, e aí cando a xogadora, a capitana deste UP Informática na Liga, incurre en pasos. Minuto 7 desta segunda metade, moi máxima igualdad. A verdade é que sí, comezou o Cisne moi ben, aproveitando esa superioridade que tivo agora ao inicio desta segunda metade, e agora balón para poder empatar o partido. Vemos aí que Iago xa ten preparada a xogadora que foi excluída antes. Moi ben agora esas axudas, esa contundencia de Alba para parar os intentos de Paula. Vai intentar seguro que ven agora ese impar de Candela. Ollo que se apoia ca súa compañeira, moi ben ese pase va. Vaya parada. Como está Valeria? Non se quere perder esta festa, non? A verdade é que unha moi boa parada aí a Candela, que seguramente esas dúbidas das últimas dúas accións lle pasaron un pouco de factura neste contraataque, que por outra banda moi ben levado entre ela e Virginia. Pois nova acción defensiva para Olalín, intentar desbaratar os intereses do Cisne de superar esa actividade de pernas que están tendo as xogadoras do UP Informática Lalín. Está me gustando moito Alba nesa tarea de avanzado, como está subindo, como cando encaran os laterales, axuda, Sí, que falábamos antes, que tan pronto ve que a xogadora lateral, tanto dun lado como de outro, colle un pouco de camiño hacia a portería, pois cérrase, está pendente das axudas, nos emparellamentos directos está resultándolle moi difícil aí a Paula superala, e está facendo moi boa defensa. Dous pases, ese balón que se lle escapa. Esa boa defensa de Alba, tamén acompañado de Agar, non, na parte de atrás de Martina, e da súa compañeira Daniela nos segundos, pois que está
facendo que teña oportunidades o Lalín. Hai Candela que está un pouco perdida agora, non? Sí, eu creo que, mira, Iago xa vai pedir o tempo morto porque non lle está gustando e a verdade é que están intentando aproveitar a Candela aí no extremo para iniciar, pero non se está topando cómodo. A ver que lles conta agora neste tempo morto. Tranquilidad, vale, que estamos bien, tranquilas, bien. Estamos abusando mucho del inicio aquí, está recibiendo muy parada, así es muy difícil que vayas a pintar a nadie. Vale, ¿qué emparejamiento favorable nos funcionó desde el inicio de la segunda parte? Y no lo mandamos una sola vez. Solo meter balones aquí para que vaya Candela a matarse. Que Candela también se canse. Vale, juguemos desde el otro lado. Bien, a nivel defensivo ahora estamos muchísimo mejor, mucho más en bloque, nos remontan ahí 4 o 5 goles en una superioridad que no la gestionamos bien. No pasa absolutamente nada. Vamos a seguir trabajando, en 6 para 6 estábamos siendo superiores. Lo dicho, buscando estas situaciones, buscando los desdoblamientos. Si se van tan arriba como estaban yendo ahora, podemos jugar los pases y va con los cortes. Vale, pase y va por este lado, más corte de Candela del otro lado. Sí, bien. Y a partir de ahí es actitud, tíos. Estamos con la cara metida en el culo. Vamos, que estamos ganando el partido, venga. ¡Bravo! ¡Venga! 1, 2, 3, ¡fuera! Pois moi ben aí as verbas de Iago González, recordando que era o que funcionaba, non? Dicindo as xogadoras, vamos a retomar, non, un pouquiño iso que nos saliu tan ben o principio do encontro, pois sobre todo recoñecer esa labor defensiva que estábamos apuntando, que están facendo moi ben as rapazas. Sí, intentando cambiar a dinámica, non? Falaba de que eso, que non podía comezar todos os ataques Candela, bueno, a ver agora que se cambian estes emparellamentos, pois eso, a ver se atopan algunha situación como agora, moito máis cómoda, pero vemos que Valeria non se sigue ao seu ritmo, agora penalti nese contacto que tiveron con Virginia, pero vemos que Candela tampouco está cómoda, non, aí no extremo, agora sí que un balón moito máis fácil, pero ainda así leulle ben Valeria. E Agar, que sigue facendo a gala e uso dos consellos que lle dá o seu irmán, que pon esa diferencia de +2 de novo a prol do UPI Informática Lalín. E ollo tamén moi ben esta modificación táctica, non, aí na defensa, para que sexa non Virginia quen faga esa disuasión e despois deixar a Martina un pouquiño máis arroupada no caso de que Irene queira encarar, non? Sí, está intentando, pois eso, sen darlle a profundidade de Martina, pois cortocircuitar igual a velocidade de balón, a circulación de balón, está no conseguindo, non? Acabamos de velo. Efectivamente, con Virginia aí un pouquiño máis avanzada. E aí vemos de novo esa 4-2 zonal, non? Que vais aí, que ven aí ese pisando, sí. Moi ben visto por parte do... Non foi gol, ainda que sacaron, bueno, de centro, non, as xogadoras do Cisne. Non foi gol porque, bueno, Agar non saltou, simplemente deu o paso cara adiante e incurriu nesa infracción, pisou e bueno, Martina que tampouco lle perde a comba as paradas que estaba facendo Valeria, Non, a verdade é que eso, a portería de Lalín, tanto nesta segunda parte como na primeira parte, estivo á altura tamén da do Cisne. Agora, se antes falamos mal do comentarista, non? Sí, ollo aí ese pequeno golpe que levou Paula na caída. Piden moi ben a deportividade do adestrador do conxunto do Informática Lalín de Iago, que solicitou a súa xogadora Alba que parara ese pequeno golpe, e de feito esa blocaxe que fixo Martina, que foi a que desviou un pouquiño o balón, e Martina está atacando moi ben, Moi ben, aparte atopando a Virginia, que está con confianza, cuarto gol para ela, e Martina aí, que tanto a punto forte dando ventaxas para a central como a punto débil para a súa compañeira Virginia, está sendo a mellor arma que está tendo Lalín nesta segunda metade. Pois 18-16, como pasa o tempo, xa vamos no minuto 12, xa vamos a chegar ao Ecuador desta segunda metade. Cisne agora que non ten as accións tan limpias, non, como tiña ao principio do encontro. Bueno, falábamos antes do cansancio, non?
Sí, ao final pois tanto Paula como Irene leva moitos minutos de xogo, non? A verdade é que vese que estalles costando un pouco máis a nivel de ritmo, seguramente por ese cansancio que se lles está empezando a notar, a ver se Miguel lles dá un descansiño ou igual está pedindo un tempo morto, non? Que ven ahora de novo. Que ven o pase va. Que inicia Martina con Agar. Moi ben Agar girándose fora, pero que ben Martina respondendo cara ao centro, non? E agora, madre mía, pero como está esta rapaza que non quere que a diferencia de goles sexa moi grande. E sí, como decías, Miguel ten aí preparado xa ese cartón de tempo morto. Esa perda de balón de Agar, que soltou o balón aí, que ben o repliegue, que ben Martina. Moi ben conseguido ese golpe. Ese empuxón non da compañeira, ese toque de Daniela. Sí, e iso que Martina chegou moi ben aí na axuda, non? Pero viuse ese agarrón de camiseta por parte de Daniela. Pois vamos a ver a Paula lanzando ese 7 metros. Martina baixo paus, ha subido o árbitro. Vemos o primeiro amago, e que ben localizou aí abaixo. E de novo superioridade para o Cisne, que foi no momento non do partido que peor o pasou o Lalín. Sí, vamos a ver agora que pasa nesta superioridade do Cisne, porque na anterior conseguiron acercarse moito no marcador. E vemos que Candela se sinte máis cómoda de lateral, non? Está desde aí atopando lanzamentos e conseguindo gol. E agora, pois, que bueno, nesa situación que tamén para recuperar confianza e desatascar ese ataque que estaba tendo o Lalín, moi ben agora, moi xuntiñas as xogadoras do conxunto do Deza, que ven agora chegando o balón aí cara a Carmen. Esa diferencia de goles que se reduce a un 22-9. Troco na portería. Sí, volve Claudia. A ver agora que como sae, non? Que na primeira parte estivo estupenda. Ese balón que move aí o Cisne, intenta salvar Virginia, pero bueno, ese balón xa salirá pola línea de fondo. Nova oportunidade para o Cisne de colocarse empatados. Que ata agora non o conseguiu, non? A ver se nesta vai, porque todas as oportunidades que tiveron ata agora non foron capaces. Movo balón aí de novo Carmen, se lle escapa. Falamos pola mañán tamén do mal do comentarista e agora tamén. E hai veces que ocurre. Sí, aí vemos, bueno, que non rematan de conseguir ese empate que seguramente a nivel moral tamén lles pidase axudar, non? Pero bueno, está claro que o tema da superioridade están aproveitando ben. Pasa que Candela está co brazo fácil. Aí saliu do extremo, puxose no lateral. Esta rapaza que pon o 21-19. Lalín que xa recupera a xogadora excluída. Entra a pista agora Marina. E vamos a ver agora, non, como nestes últimos 10 minutos, 9 xa, como resolve o Cisne todo esa pérdida de balón, que ven, se tiran aí as xogadoras. Que bonita esa loita polo balón para o Lalín. Candela que ademais de dar goles en ataque recupera bolas en defensa. Sí, aí tirouse fantásticamente polo balón. Bueno, ao final esta superioridade non foi tan efectiva para o Cisne como a anterior. E seguimos con esta ventaxa de 2 goles. 2-1, non? Na superioridade a favor do Lalín, que ven ese balón. Bueno, Cisne que tamén son rapazas aguerridas que non van a torcer o brazo tan fácil. Vamos a ver agora aí. Indican que golpe franco en la zona central. Agar que vai sacar con Alba, súa compañeira, que xa se move, que ven Martina gañando cara fora. Virginia, Martina de novo. Alba co balón, que ven ese bloqueo de Agar, madre mía. Pasos, pero vai parar o encontro Miguel. Yo que había aí un par de indicacións por parte dos colechados, pero vamos a ver que di o técnico do Cisne.
sabemos. Hacemos la R, vale, por el lado de Paula, la comentamos después. Venga, en defensa controlamos su jugadora, la zurda, que no nos gane el centro, vale. Del resto está bien. Hacemos 5-1, que descanse el equipo. Cata, a muerte, tienes que molestar, vale. Y en ataque hacemos ahora la que sabemos, vale. Venga, va, grito. Pois ese tempo morto mentras miramos aí non os máis novos nas bancadas con esas pancartas de Fura la Lin, ese lema tan coñecido. Non me decía, pois un poquinho tempo morto para que as xogadoras descansaran un pouco, non, que era algo que xa comentabas tú, Pablo, e decirlle vamos a facer esa rusa, non, que tamén nos saliu, que pode ao mellor pillar un pouco descolocadas tamén agora as xogadoras do Lalín. Sí, quitando a acción a última que fixeron, que estivo moi ben aí Martina, o resto conseguiron accións moi boas, non? Entón, pois, bueno, eso, descanso e a ver se son capaces de meter gol agora e poñerse a 1. E vamos a ver onde se coloca agora a pivote. Van a facelo con Paula, non? En vez de con Irene, pero xa moi ben Virginia aí, xa se lle nota tamén a Irene o cansancio e eses xestos, non, para intentar zafarse da xogadora. Irene que xoga ca súa compañeira aí no extremo dereito, e Claudia que dice, bueno, vamos a seguir como estábamos, non vai a ser. Exactamente, vou a seguir na mesma liña. Pois novo ataque para que UPI Informática Lalín poida aumentar, non, esa renda de goles. Circulación aí do extremo, Candela que gaña cara ao centro, ese pase ao pivote que non encontra, ese balón que casi rouba Carmen Picallo. De novo, balón para Alba que supera moi ben aí, que ben esa internada. Moi ben esa internada. Estuvo aí a punto, non, de materializar, pero sí que pode que foran pasos. Sí, bueno, Iago estáse queixando bastante de esas dúas últimas accións por pasos, pero bueno, a verdade é que nesta última pois sí que parece que bueno, que igual Alba puido facer ese cuarto paso, non? Aí que ven ese juego, madre mía. Inés que se apunta o carro de Martina de Candela cos golazos. Ese 21-20 que temos no marcador neste electrónico do Lalín Arena. Novo ataque, aí vai Candela de novo, que ven esa finta de brazo, que ven lle sacou a falta en ataque. Autora do auténtico golazo que acabamos de ver de Inés. Nova oportunidade para tentar conseguir ese empate no marcador. Sí, e a falta de 6 minutos nada máis, o sea, balón importante, a ver se agora o Cisne o daca tecla, non? Modo balón, Paula que moi ben aí. Candela ahogando o pase con Inés. Esa conexión que ven Candela, ese bote, ese roubo de balón, ese túa miña, balón para Candela, que agora sí. Moi ben Candela, non? Con ese roubo de balón, e ademais agora sí que conseguiu meter para Xaula ese balón e bueno, pois outra vez a ventaxa non que suba a 2. Ademais Candela non comenzou moi ben esta segunda parte no extremo, que ven aí Paula. Eses pasos tamén, non? De feito, ademais, ese contacto previo. Decíamos, empezou Candela un pouco descolocada no extremo, pero en tarefas defensivas está facendo moi ben esta segunda mitad. Sí, dende que está no lateral tamén, pois parece que se está máis cómoda, e outra vez os pasos por parte do Cisne. Moi ben aí ante esa defensa impar que fixo Agar. E de novo balón para o UPI Informática Lalín. Encaramos xa os últimos 5 minutos do encontro, con esa renda de +2 a prol do Lalín. Iago que modifica o debuxo, que cambia xogadoras, mete de novo a Lía, que tamén lle deu un soporte defensivo moi bo. Vemos aí a Martina que vai encarar, no, Virginia, balón para Martina que sigue o balón, que ven aí Alba, agora sí. E outra vez os pasos. E que parece que non, pero ese último pequeno apoio é o que fai que dé pasos.
En Candela de novo. Que ben, Candela. Como está neste último treito do encontro a zurda do UPI Informática na Lin, Está botándose o equipo a espaldas en dúbida a capitana e bueno, pois 4 minutos para o final, 3 goles de vantaxa. Importante tamén este ataque agora para o Cisne. Sí, para reducir diferencias. Que ven aí esa espalda de Paula, ese lanzamento. Ay. Que magua que ese balón que deu na perna de Lea. Ten un moi bo lanzamento a pé cambiado, Moi bo, sen dúbida. E se pasaste tú a nota tamén. No, bueno, tú tiñas un bo lanzamento en apoio a pé cambiado, Pero xa non, as notas perdinas todas, xa non me quedo. Bueno, que tuvo, retuvo, dice. Esa defensa tamén moi boa que estaba, decíamos, Lía pon en moita complicación esa conectividade. Eses brazos fanse moi largos e a verdade é que lle dá tamén solidez aí a defensa do UPI Informática. Balón para Candela que amaga, se lle escapa. Ese balón que ten que salir de aí. Moi ben Alba dándolle ese pase cara atrás. Martina que falla esa finta o débil. Sí, non ese doble apoio. Sí. Tiña as súas compañeiras hacia o extremo solas, non foi capaz de velas, pero vemos que nesa finta Martina tópase moi cómoda. Ese balón que perde agora Virginia, non? Si, golpe na man, indican os colexiados. Lía que lle manda a salir Martina a ver se xoga ese 2 para 2. Non, Alba con Candela que se vuelve a levantar. Como cambia o lanzamento. Estaba Valeria xa buscando adiantarse un pouco para chegar ao lanzamento largo e que ben a veo Candela para poñer o máis 4 no marcador. E agora Cisne que busca unha acción rápida. Que ben Martina nesa man. Ollo aí cara ao centro. E o gol de Martina, ese máis 5. Ainda ten un tempo morto Miguel, ainda pode solicitar, pero que encarando os últimos 2 minutos do encontro casi non vamos a aventurar nada, porque recordamos que é categoría infantil. Sí. Pero moi favorable que ven agora. Claudia dándolle maior tranquilidade o conxunto do UPI Informática da Lin. Agora xa contemporizando un pouquiño máis este último ataque, non? Estes últimos compases do partido. Sí, creo que facendo xa así un pouco de resumo, non, deste partido e sobre todo desta segunda parte, creo que ao Cisne o cansancio fixo moita mella nelas, non? Estes últimos 6-7 minutos costoulles moito máis e o Lalín pois con ese fondo de banquillo pois conseguiu, non? Que non baixar o ritmo e agora unha ventaxa de 6 goles. E ademais pois na primeira metade esa defensa 6-0 que acercaba moito a Paula, que tamén favorecía os contactos, non? Iso tamén cansa, que ven agora Irene ganando cara fora, que ven a finto punto forte, pero Martina que está increíble. En esta segunda metade, como ese 5-1-3-3 que está plantexando agora Iago, 3-2-1, está facendo que as accións, e de novo Claudia aí cos dedos desviando ese balón, bueno, facía que Paula sí pudera encarar, que Irene pudera encarar. Xa entramos nos últimos 45 segundos de encontro, pero que o fixeran e chegaran despois a unha zona moi afastada para intentar un lanzamento ou unha finta de novo, non? Sí. Agora aí vemos como Candela sigue o seu, que creo que, vamos, unha das claves, non, desta segunda metade, esos lanzamentos en un momento que se colocou aí de lateral e bueno, ao final o marcador que se fai un pouco máis amplo do que foi o partido, do que realmente foi o partido. A verdade que sí, me quedan 15 segundos para rematar este encontro. Xa están aí de pé as xogadoras da Lalín, algunhas soltando eses nervios do principio, non? Esa emoción, agárranse todas. Faltan 5 segundos para que sexan as finalistas mañán. En Irene aí que lanza ese partido que remata. E os nervios que se transforman agora en felicidade, Pablo. Sí, bueno, o que decíamos, non? Partido moi competido, finalmente con unha ventaxa de 7 goles para o Lalín, pero que non reflicte o que vimos aquí no 40-20, que foi un partido moito máis igualado e bueno, finalmente o UPI Informática que consigue ese posto para a final de mañá e a ver quen se leva o gato a auga mañá na final contra Cangas. Pois xa finales definidas. Na parte masculina vamos a ter un derbi da provincia da Coruña, ese Xiria
línea 21, na parte femenina, ese Lalín, UPI Informática, Lalín Tecnosat, Balonmán Cangas. Pablo, deixámoste xa que tes que dirixir agora o seguinte encontro que se vai a vivir neste Lalín Arena nesta xornada de sábado chea de balonmán, así que moitísimas gracias, moita sorte para o partido. Vémonos nas seguintes ocasións. Exactamente, vémonos mañá por aquí polo Lalín Arena e nada, moitas gracias a vos, un placer. A disfrutar do balonmán, que ainda nos queda un partido hoxe e unha xornada mañá super interesante, así que todo afeccionado do balonmán siga disfrutando con esta fantástica retransmisión, este fantástico pabillón e o traballo de tanto de Federación Galega como do Clube Balonmán Lalín, que creo que están facendo desta fin de semana unha festa e o gallá disfrutemos todos como estamos facendo. A verdade que sempre é unha combinación magnífica, así que liberamoste, Pablo, xa me quedo con Katy, moitísimas gracias. E mentras vemos aí en imaxes esas accións do partido, e mentras están celebrando as xogadoras do Lalín, que saludan a súa bancada, vemos aí nunha das pantallas a afección, tamén vemos as xogadoras do Cisne, mentras están sendo apoyadas tamén por algunha que outra compañeira coñecedora e coñecida de selección. Vemos como tamén as xogadoras do Lalín aplaudían aí as súas compañeiras. Parece que sí, que Katy xa encontrou protagonista, ten a Virginia con ela, así que Katy, damoste paso. Sí, a verdade é que neste caso foi moitísimo máis rápido, a verdade, xa celebraron aí, e bueno, que van montar despois estas as anfitrionas desta Final Four infantil. Bueno, Virginia, é o teu cumpleanos, o teu aniversario? Ah, vale, despois a felicitamos tamén. Primeiro de todo, noraboa. Gracias. Estades na final, a ver, que se sinte xogar a Final Four? Un auténtico partidazo, porque empezastedes con moita vantaxa, pero ao final oiches. Sí, moitos nervios sentín. Salín con moitos nervios ao campo, pero ao final, a ver, xogar cos compañeiros e tal pasese moi ben, por moito que perdamos. Ao final xogabades na casa e mira como está este pabillón a reventar de xente. Sí. Que sentichedes todas ese apoio da bancada? Moita, xa non se daba nin escoitado a central mandar, porque de tanta xente falando e animándonos. Aquí estaba berrando todo o mundo, a afección, a vosa central, ya estaba todo o mundo a berrar, aquí non se escoitaba nada. Non. Vale, Virginia, vouche preguntar un pouco. Mañán tedes na final de rival ao Tecnosat Balonmán Cangas. Vale, que esperamos dese partido? Veña, contame un pouquiño, a ver que me podes dicir. Bueno, a ver, o Cangas é un rival que sempre tuvemos aí por debaixo, entón, o sea, por debaixo e por arriba sempre estábamos. Pois igual vai ser un pouco máis difícil, pero imos dalo todo, entón. E xogades a final aquí, último partido da tarde, na casa. Iso é o máis importante. Sí. Nada, que lle diríamos, aproveitando que estás ti aquí, a afección, porque telles que dicir que mañán isto ten que estar cheo. Como imos convencer a esta xente? Pois porque vai ser un partido moi somos emocionante e ademais estamos moi igualadas? Sí, moi igualadas, sí. Entón, pois vai ser moi interesante para vir ver. Nada, que tedes que vir todos, porque ademais Virginia está super emocionada, non lle saen as palabras, xa non lle saen. Virginia, a disfrutar co todo o equipo e eu xa despido aquí. Noraboa. Nada, vémonos aquí mañán, primeiros partidos, terceiro e cuarto posto, empezamos con masculino e pola tarde as finais masculina e, como ben acabo de dicir Virginia, femenina ás 6:30, a infantil femenina. Vémonos mañán. Pois aí acabamos de escoitar a nosa compañeira Katy nesta última entrevista que facía, como moi ben apuntaba Virginia. Xa quedamos emplazados para que toda a xente de Lalín, os diferentes equipos campións e campeonas de Liga, enchan mañán este Lalín Arena nestas dúas finais que vamos a ver pola tarde ás 4:30 e 6:30. Comenzamos ás 11 con ese encontro de categoría infantil masculina e aún xa nos espera o encontro da infantil femenina. Desde aquí, dende o pabellón Lalín Arena, despedímonos con estas imágenes fermosísimas de toda a bancada de todos os siareiros do Lalín
para voltar mañán. Moitísimas gracias por estar aí. E vémonos nos terceros e cuartos postos mañán pola mañán e nas finais da tarde. Un saúdo. Adrenaline awake,